Boa tarde, Carmen. Imos falar un pouco sobre o teu libro publicado na Través este mes, Elas as emigrantes, que trata sobre a migración galega feminina para a Suiza, non? En que sentido crees que pode ser nova a investigación sobre a migración galega feminina? Pois é nova fundamentalmente porque o tema da emigración das mulleres en xeral abordouse moi pouco. Ata os anos 80 non se introduce na investigación máis académica. Entón, nese sentido, o libro que intenta ser unha aportación pois o papel que as mulleres tiveron, as súas experiencias específicas e, sobre todo, recoller testemunhas, neste caso, de 8 delas, todas procedentes da terra de Soneira, que contan en primeira persoa como viviron elas o proxecto migratorio. E, neste sentido, que diferenzas crees que pode haber entre a emigración masculina e a migración feminina e sobre como se estuda cada unha delas despois, non? Vale, pois fundamentalmente a través das entrevistas eu detectei 3 diferencias fundamentais. Por un lado é o tema dos coidados, xa que moitas destas mulleres teñen que retornar a Galicia no momento en que, por exemplo, os pais ou alguén da familia está enfermo, que é algo que non se detecta no caso dos homes. Tamén o tema da maternidade dos fillos, que para elas é fundamental. Sempre o conflicto que xeraba pois o feito de decidir se deixaban os fillos en Galicia ou se marchaban con eles para a Suiza. E que tamén isto producía unha ruptura xeracional moi forte. E logo o tema do xénero, da ruptura dos moldes de xénero que traían de Galicia. Xa que ali fundamentalmente traballaban no ámbito doméstico, mentres que en Suiza teñen un traballo remunerado, o que lles permite, pois ter un maior peso dentro da familia. Esas son as 3 principais diferencias. Respecto á pregunta de como se diferencia o estudo das mulleres do estudo da emigración masculina, eu creo que fundamentalmente a masculina se ciña máis ao ámbito laboral e non ten tanto en conta, o aspecto persoal, que é o que eu quería resaltar tamén nesta investigación. Nese sentido, hai un trecho do libro, unha parte en que falas da autoconfianza que as mulleres emigrantes acaban por obter por esa diferenza respecto do seu lugar de orixe e como elas se desenvolven nesa sociedade, non? E realmente ti si crees que logo no final do libro cando falan e din todas volverían a emigrar, non? Exacto, sí. Dixen que sí, que volverían a emigrar, non? Sí, é moi curioso porque ese tema de autoconfianza. Sí, aínda que ningunha delas tiña pensado en orixe que a emigración iba a ser unha saída, o certo é que unha vez que parten, sí que como comentas, non se arrepinden para nada de ter partido. E creo que en boa medida é por iso, porque lles dá unha oportunidade de abrirse ao mundo, de coñecer outra realidade e tamén polo feito, como antes comentaba, de aportar económicamente a familia e a parella, poden renegociar un pouco o seu poder dentro desas sociedades. Teñen cartos propios que poden empregar no seu tempo de ocio ou poden distribuílos como desexen. En definitiva, teñen unha maior independencia. E agora que xa esta investigación está feita xa hai un tempo e está agora publicada en formato libro con un pouco de perspectiva, até que punto esta investigación te serviu para confirmar aquilo que xa intuías e que foi aquilo que te sorprendeu, que non esperabas achar? Sí, bueno, servime quizáis para confirmar a mellor a imaxe que eu tiña xa en contacto moi directo coa emigración desde que eu son pequena, porque no meu pobo en Baio había moitos emigrantes na contorna de Suiza, entón servime para confirmar pois a importancia que a emigración tivo para esas mulleres e o valentes que foron tamén ao partir, porque o contexto no que nós vivíamos, que no que eu vivía, que era o mesmo que o delas, non tiña nada que ver con esas cidades que se atoparon. Ao mesmo tempo, quizáis, o que máis me sorprendeu foi que eu partía da idea de que as emigrantes máis novas, as que parten a partir do ano 2008, xa que o libro ten, dous períodos históricos, un dos anos 60-70 e outro do século XXI. Eu partía da idea de que esas rapazas, dado que emigraban con un nivel educativo maior que os seus predecesoras, tamén desenvolverían outro tipo de traballos en Suiza. Sen embargo, a partir das entrevistas, o que se ve é que realmente traballan en sectores moi parecidos. Sectores tradicionalmente feminizados, como o tema da hostalería, da cociña, por exemplo. Creo que fundamentalmente debido á cuestión do idioma, a que, polo menos cando eu as entrevistei, todavía non tiñan un nivel alto de francés ou de alemán. Pero sí que é certo que é curioso que con tantos anos de separación se manteñan esas mesmas ocupacións. Agora non tanto por idioma, tal vez, non? Senón por outro tipo de cuestións ou... Agora polo idioma, é o que eu sei. Agora polo idioma. Sí, supoño que antes tamén, pero que me sorprende que tendo maior nivel educativo, que quizáis poderían entrar noutros sectores, sen embargo manténense os mesmos sectores. Sería moi interesante continuar a investigación quizáis dentro duns anos e ver se esas mesmas rapazas, xa cun nivel de alemán ou de francés maior, puderon atopar un traballo adecuado ao seu bagaxe educativo, que sería unha diferencia nese sentido moi grande entre as dúas xeracións.
sería moi interesante. Tamén porque esta xente máis nova, xa desde o século XXI, que estas levas migratorias máis contemporáneas, aínda está esa cousa de que hai familiares, que hai amigos, que hai algún tipo de contacto ali que as reconecta, non? Con esos lugares. Exacto, que sí, o que se chaman as cadeas migratorias, que aparte no caso da terra de Soneira son moi evidentes, porque eu teño referencias moi directas, pois eso, dos coches que chegaban no verán cos matrículas de Berna ou de Zurich, dos clientes que entraban na tenda de miña nai falando alemán, dos compañeiros meus de clase que prácticamente a metade tiñan os pais emigrados nese país. É dicir, que era unha constante, un resolverse nas nosas vidas, que supoño que cando chega o momento de que te planteses que facer nun contexto económico difícil, pois de alguma maneira supoño que a memoria volve a esas lembranzas e a esa posibilidade de Suiza como destino. Moi ben. E por onde crees que se poderían dirixir as próximas investigacións acerca da migración galega feminina no futuro, tendo feito isto, non? Sí. E crees que serían os pasos a seguir agora? Ou aquelas lacunas de investigación que crees que se deberían encher? Pois creo que está prácticamente todo por facer, porque realmente a emigración non só a Suiza, senón a emigración galega a todo o norte de Europa, por exemplo, a Alemanha, está prácticamente sen investigar. Entón, poderíanse facer moitísimas máis entrevistas, poderíase trazar un perfil realmente moito máis completo, porque o que se presenta aquí é un perfil aproximativo, digamos, son 8 persoas, pero poderían facerse moitísimas máis. Sería interesante tamén ver a cuestión dos, por exemplo, das rapazas que se naceron en Suiza de pais galegos e que seguen ali vivindo, ou que reemigran a Galicia. A cuestión das reemigradas tamén, que na terra de Soneira temos exemplos de persoas que volveron de Suiza e volveron marchar outra vez. É dicir, digamos que está absolutamente todo por facer, mesmo aspectos que se tratan no libro de forma, digamos, moi introductoria, que antes comentaba o tema dos cuidados, da redefinición dos roles de xénero, podería tamén afondarse neles dentro do punto de vista do xénero. E precisamente do punto de vista do xénero e dos cuidados, a última pregunta é que en que sentido crees que o feminismo debe ou pode interrelacionarse coa cuestión migratoria en xeral? Pois creo que o feminismo sería moi interesante, por exemplo, a hora de ver como esas mulleres poden articular na emigración, digamos, un discurso en torno á identidade, en torno á súa propia construción como mulleres, en torno tamén á súa relación coas mulleres suizas, porque moitas das entrevistadas o que comentaban é que si lles gusta moito, por exemplo, a orde, a disciplina do país, pero que tamén lle supón unha barreira, porque a nivel de carácter e de xeito de vida, as súas vidas non teñen moito que ver coas suizas, e non teñen unha relación quizás tan estreita con elas. Entón, o feminismo quizás podría prover de ferramentas pois para ver alianzas con esas mulleres, alianzas entre as propias galegas que emigraron e para reexaminar tamén a nosa identidade como galegas nun contexto exterior. Sí, de feito, lembro cando fala unha das informantes, non? Comenta que naquela altura en que ela emigrara, xa no século pasado, vía que as liberdades sexuais das suizas eran moito maiores que as liberdades sexuais das galegas, non? Sí. E que hoxe para elas é totalmente o contrario, que sí. ve en España e na Galiza en particular moita máis liberdade do que ali. Sí, eso resulta moi curioso, porque como que digamos que ali a evolución nese sentido foi máis lenta que en España, que foi en Galicia, que foi moi rápida. Sí, creo que tamén moitas delas non se dan conta ao mellor no momento no que falan, pero creo que sí tamén teñen unha certa conciencia de xénero feminista que en boa medida seguramente naceu ali en Suiza, sobre todo nas máis maiores, porque chama moito atención que mulleres con 50-60 anos que teñan que fagan esa reflexión sobre a evolución dos roles de xénero, que quizáis non é tan frecuente noutras mulleres da mesma idade pois que non emigraron.